O 15 de maio celebrouse en Oleiras a xornada central da Semana sobre Alimentos, con obradoiros como este teatro do Departamento de Latín, na aula de informática Kahoot sobre alimentación, no taller de tecnoloxía a programación de placas Arduino con Scratch permitiu ao alumnado de primaria xogar cos alimentos. Mentres, no salón de actos tiñamos reportaxes e recital de poesía. Noutras aulas tiñamos presentacións sobre música e alimentos ou a roda dos alimentos. No ximnasio experimentaban cos sentidos, como o gusto, o tacto, ou o olfato. Xa no exterior do instituto, no porche, tiñamos diferentes xogos lóxico-matemáticos relacionados pois coa bebida ou a comida. E acabaron facendo un triángulo de Sierpinski con latas de refrescos. Tamén houbo actividades nos corredores do instituto, como esta Orixe dos alimentos ao longo da historia. Ou este detector de madurez nas froitas. No corredor fronte ao laboratorio de física tivemos diferentes experimentos físico-químicos sobre o contido dos alimentos. Almidón, azucre ou diferentes metais, como esta táboa periódica onde se ven os elementos que conteñen os diferentes alimentos. Xa no corredor central tivemos diferentes xogos, como este Uno, un tabuleiro de xadrez feito coa impresora 3D, máis xogos de cartas, como este Double, ou este singular piano que funciona co simple tacto. No corredor inferior, o Departamento de Inglés fixo un obradoiro de marcapáxinas. No medio do corredor houbo unha actividade de modismos e ao final do corredor, concerto de música.